Marcadores dos equipos galegos que loitaban por ascender a segunda División B. O Somozas vai ter que continuar traballando. Tivo a ocasión de forzar a prórroga cun penalti no último suspiro, non o conseguiu. 2-1 ante o Valladolid B, así que agora se incorporan as eliminatorias nas que tamén estará. Si, o Somozas, sobre todo porque tivo o penalti para conseguir o gol do empate, foi unha eliminatoria aberta, o Valladolid B non foi tan fero como pintaban, Tito, e realmente o Somozas loitou de ti a ti e puido ascender a segunda B. Sí, vendo o partido de hoxe, creo que hai veces que sí que se pode decir que tes mala sorte, non? Porque controlou totalmente o partido Somozas, levantou a eliminatoria, e logo un mal rebote, pois... O 2-1, verémolo, foi desafortunadísimo. Marcou o Somozas, moi importante marcar no minuto 3 da primeira metade, despois marcou Baleato, 1-0 facía o Antas, o 2-0 facía o Baleato, minuto 6 da segunda parte, aí o Somozas estaba ascendido. E o que dicías, Tito, 5 minutos despois dese 2-0, esta xogada que só se pode decir que sí, totalmente. Mala sorte non, o seguinte. Sí, ademais tan pronto, non, de marcar, e prácticamente eles non se achegaron a portería en todo o partido, e vemos aí que un xogador tirado pois provoca eso, logo ainda encima pois ao que remata a acción de mala sorte que Luis Ángel, bueno, pues un experto lanzador, pues non teña fortuna esta de convertilo. Que pasa que en minuto 88, un partido de máxima presión, sí, é humano, complicado. ¿no? Sí. Complicado transformar o penalti, aí estivo acertado o porteiro do Valladolid, e, bueno, Somozas ten que recuperarse e afrontar do mellor xeito as dúas eliminatorias que quedan. Vamos a ver, el demostrou que non ten que envidiar nada a ningún rival, é un primeiro, ahora mismo vai a ter, vamos a decir, a ventaxa de enfrentarse un cuarto, e creo que, bueno, este é un pequeno pau, pero a posibilidade de que lle deu ser campeón lle dá unha nova vida e ten que aproveitala. Ascende o Valladolid B. Dimos a talla, o veu todo o mundo, e, bueno, ahora toca seguir, e, bueno, non podo ser ahora, pero seguro que poderá ser noutras dúas eliminatorias. A verdade, o equipo estou moi ben, moi xunto, tuvemos ocasións, a mágoa do erro de Luis Ángel, pero bueno, nada, nós vamos a intentar facer todo o posible. A parte deso, xa penso que é moito mérito como un clube como Somozas poder estar aquí nunha fase de ascenso que na súa historia non hubo nada así. Nestes casos... Balón e Éder con espacio, seguro que peligra. Agora mesmo estaría na segunda división B o conxunto de Pardiñas, estouro público congregado nas bancadas porque ven de marcar a segunda diana Roberto Baleato, pro conxunto local, de novo facéndose notar, de novo impoñendo a súa superioridade no comezo deste segundo tempo, o conxunto local de la IS, testarazo de Roberto Baleato para superar o cancerbeiro Julio. 2 goles de cabeza, 2 goles así do Somozas, un de Pablo Antas, outro de Roberto Baleato, e agora estaría cumprida a fazaña, Manolo. Sí, bueno, restan en este momento pues 30 minutos, 35 minutos de xogo, o partido